Fontiñas colgará esta fin de semana o cartel e as bandeiras medievais para recrear por 8º ano o seu mercado medieval. Un total de 60 postos de toda Galicia porán a venda a partir deste venres e ata o domingo produtos de alimentación e artesanía da época. Pero ademais, ao redor da feira desenvolveránse numerosas actividades que representantes da empresa organizadora e hostaleiros do barrio detallaron no concello. Entre as máis vistosas destacaron a escenografía que haberá o sábado ao mediodía durante o pregón que ofrecerá o deputado provincial Álvaro Santos. Que aí imos a recrear a visita de Juan I de Castilla coa Beatriz de Portugal, que a súa esposa, que veñan recién casados. Vamos a escenificar aí ese momento no paso por Lugo con todos os nobles de Sarria, Mondoñedo, Monforte e Ribadeo, que despois recorrerán o mercado. Bueno, ten un punto especial que hai que ver in situ. Outras das actividades para non perderse: o espectáculo do sábado de Mónica Atómica, do espectáculo de fogo por a noite ás 22 na Plaza Primitiva, e a cetrería o domingo, que vai estar todo o día tamén na mesma plaza, que bueno, pero está diseñada para o deleite de nenos e maiores. E é que a cita, que agarda recibir a miles de visitantes, consolídase na axenda cultural da primavera en Lugo. Me gustaría suliñar pois ese carácter emprendedor do barrio das Fontiñas, unha serie de xente nova, de hostaleiros, que organizan esta iniciativa como unha oportunidade para o desenvolvemento e a dinamización do barrio. O feiral contará tamén cun recuncho infantil, con carrusel, un barco medieval e unha cama elástica, zona con ludoteca e unha catapulta onde se poderán facer fotos. Así que xa saben, desempoen a vestimenta de época. Invitar a todo o mundo a que veña a disfrutar con nós desta feira. Será un éxito como un ano máis. E pasen o medievo de Fontiñas.